Cando se xuntan as 7 bolas máxicas do dragón, adquiren o poder de conceder calquera desexo. Son Goku, un exiliado de Saiyan criado na Terra, impediu unha e outra vez que as bolas do dragón caesen nas mans de malvados, enfrontándose contra unha hoste de inimigos cada vez máis poderosos. Pero só cando se encarou con Freezer, o presuntamente invencible tirano galáctico... Aseguro cho fareite sufrir! ¡Ah! Son Goku viuse obrigado a superar os seus límites e transformouse no lendario Super Saiyan. ¡Macaco! ¡Has tanto teu amo! ¡Idiota! Tras unha durísima batalla, Son Goku logrou derrotar a Freezer e manter así a paz no seu lar adoptivo. Non obstante, pronto unha nova crise proxectou a súa sombra sobre a Terra. Os androides do Dr. Gero espertaron para executar a vinganza do seu creador contra o planeta. Célula acadou a perfección e desafiou os guerreiros máis fortes da Terra a un torneo para decidir o futuro da humanidade. ¡Onda vital! Son Goku librou un combate feroz, pero ao final non foi dabondo. É hora de que te encargues ti, Son Goanda. Coa mirada posta no futuro, Son Goku confioulle a batalla ao seu fillo, Son Gohan. Pero parecía que Son Goku se enganara ao depositar a súa confianza nel. A ver, a que agardas, Veña, sorpréndeme, non me fagas estragar o tempo coa túa penosa actuación. Escoita, Son Goanda. Non hai mal ningún en pelexar polo que un cree que é xusto. Este non é un rival co que se poida dialogar. Libera o teu espírito e deixa sair a túa ira. Sei como te sentes, pero non hai razón para retela máis. Demostra o que vales, borralla inútil. Tras presenciar a destrucción de Z-6, un ser que lle demostrara a súa amizade, quebrouse algo en Son Goanda. A súa furia agromou, desencadeando un poder oculto que utilizou para vencer a Célula. Ao darse de conta de que non podía gañar, Célula decidiu inmolarse levando a Terra por diante ao tempo. Pero aí interveu Son Goku, aínda a custa da súa propia vida. Adeus, Son Goanda. Estás mal da cachola, non podes traer ese tipo aquí. Perdoa, Caio, non me quedou máis remedio. Non tiña moitas alternativas. Que é iso?
Cumprindo a derradeira vontade de Son Goku, Son Goanda serviuse do seu poder oculto e destruiu ata os últimos vestixios do resucitado Célula, derrotando-o dunha vez por todas. Coa desaparición de Célula, a ameaza dos androides quedara eliminada. A paz regresou á Terra unha vez máis. Papá! E así, hoxe comeza a nova vida de Son Gohan.